estar aquí é un feito político. É poñerse de pé no centro en contra das violencias que sufrimos as mulleres. Cada unha, cada un de vos, tedes que ser asentes, activas e activos en contra da violencia que sufrimos as mulleres polo simple feito de ser mulleres. A cultura é un instrumento potentísimo de cambio. A cultura ten unha enorme capacidade para facernos reflexionar, para movernos, para actuar, para crear criterio e pensamento crítico, para que tomemos posición. E, polo tanto, nos queríamos usar a cultura como ese instrumento de transformación que nos permitira facer reflexionar a sociedade sobre as múltiples violencias machistas que padecemos. E por eso existe Mulleres en Acción Violencia Cero, para denunciar, para reivindicar, para berrar, para que saiban que estamos aquí. Cada vez somos máis mulleres activas, accionando, creando alianzas, creando redes contra o negacionismo.